Desde Ribadetea, en Pontareas, benvido. Por fin nos coñecemos, porque sí. Nos coñecemos por Instagram, onde, bueno, pues é divulgador, tamén é un activista cultural, na miña opinión, divulga a través do Instagram, das redes sociais. Sou presidente da Asociación Cultural Vecinal de Ribadetea. Nos últimos anos pois recuperaron o que é un entroido rural de Ribadetea, que se chama Mudados e Perriñas. Tamén creo que tiñas un podcast, tiñas un programa, tes colaborado en varios libros, na televisión, nos xornais, pois unha actividade cultural bastante importante. Entón, pois, sen máis que engadir, pois damos paso. Bueno, tamén creo que eres especialista no mundo xuego, non? Bueno, xa tantas cousas, xa non sei. Pero bueno, estamos aquí ahora no que entroido, pero bueno, que é un personaxe que é unha persoa que moi interesante, que podela seguir en redes sociais. Que? Que di? O nome. O nome? Ah, desculpa. Sí, pues podes aí. Quería meter tamén este pinchiño aí, se puidera. Pois cando queiras comezamos. Aí tes do outro lado. Bueno, pois boas tardes a todos e todas. Vimos de Ribadetea, que é unha parroquia do Concello de Pontareas. Tamén estaba facendo un poquinho de tempo, porque teño aí as compañeras que van a entrar vestidas. Antes hicimos un pouquiño baraquiño de ruido detrás, pero que se estaban cambiando como podían. Entón, a ver se van rematando e van entrando. E nada, pois nós somos unha asociación vecinal e cultural que bueno, unhas cosas que facemos por esa parroquia, que Ribadetea, bueno, unha parroquia que está moi preto de Pontareas capital. Espera, un segundo. Sí, podes. Chegaron. Sí. Estupendo. Así estamos todos. Pois ben, Pontareas, bueno, está en Ribadetea, unha parroquia que está moi preto de Pontareas, unha parroquia bastante grande, somos 900 habitantes. Pese a cercanía ao centro urbano e demais, sempre fomos unha parroquia que hasta en torno ao ano 2000 sempre conservamos bastante ben as tradicións. E máis que eu teño 38 anos, eu me acordo do que vou contar agora ainda sair de neno. O que pasa que eu, por exemplo, xa non saía con esta vestimenta que era tradicional. Eu saía de Spiderman polas casas a facer o que é o rito, que é sair ás perriñas. Entón, unha das cousas que quixemos recuperar da asociación vecinal foi que, ainda como tiñamos lembranza de que os nosos avós facían isto, é dicir, así que temos logo, podrei aquí unha foto, pois nós, bueno, a xente un poquinho ya máis nova da parroquia, ainda saliramos de nenos polas casas dos vecinos a facer o rito, recuperar o entroido. Entón, fixemos un pequeno estudo de 2 anos. Nese estudo recuperamos, por exemplo, de que nós salíamos a pedir que se chamas perriñas, que nos chamamos de entroido de perriñas, pero resulta que non, que a xente maior nos lembrou de que este persoaxe que vamos a explicar agora tiña nome, era un mudado, aquel que muda a súa apariencia. Entón, a partir de esta nos pareceu a usted interesante, unha vez feito un pequeno estudo, pois entón decidimos leválo adiante. E o que vamos a contaros aquí un pouquinho, a ver se me entrou ben, así é máis fácil. Tes algún problema? Bueno, isto é logo da nosa asociación, que como vedes xa lle puxemos por de entrada o que ven sendo o noso entroido.
segundo técnico, para pasar aquí a foto. ¿Dónde está? O qué? Para pasar a foto. A foto, dalle a flecha. Aquí, mira. Ah, vale, perfecto. E se queres a pantalla completa, darlle aquí e vas aquí coas flechas. Perfecto, ahora estamos todo en regla. Pues ben, este foi o primer ano, que foi o 2018. Aquí fixéramos recentemente o pequeno estudo sobre como era o noso entroido. Eu máis un compañeiro solos, aquí se ve bastante na perspectiva, porque isto é Ribadetea, zona alta, todo o que ve detrás é a nosa parroquia. O fondo estaría Pontareas, que se ve tal, e, bueno, fixemos un pequeno traxe, eu me currí bastante a máscara, a verdade, me fixo unha máscara bastante currada con carballo, e o compañero, bueno, preparou un vestimenta así como pudo un pouco na súa casa, bueno, está bastante logrado. Isto foi no ano 2018, parece que salimos, solo salimos nos dous, e solo dimos unha volta realmente polo que é o noso barrio da aldea, non nos espallamos moito ao resto da parroquia. E co paso do tempo, pois fomos mellorando, é dicir, como se ve aí, damos un pequeno recorrido, como fomos crecendo ano tras ano, e iso que nos cadrou a pandemia polo medio, e como foi cambiando un pouco o noso entroido, desde que éramos dous, vai desagrar un pouco a evolución, como fomos chegando, máis ou menos, ese o entroido, pois a nivel rural, porque o noso entroido é moi rural, da aldea total, pois o que estamos facendo hoxe en día. O noso entroido parte de dúas bases. Unha, que é o persoaxe, que é o que está aí, que agora lo vamos a explicar, e outra que é o rito, que tamén se conserva. É dicir, hai un persoaxe e hai un rito, que iso é unha das cousas máis interesantes, porque a veces vemos que se recuperan entroidos, pero que realmente o que ven sendo o rito que facía ese persoaxe non se recuperou. É dicir, vas no persoaxe, pero realmente anda a dar voltas, pero non recuperou o rito que é a esencia total dese entroido. Sin ese rito, pois un persoaxe carece un pouco, sí, está aí o persoaxe, pero carece de espírito, por así decirlo. Entón vamos a empezar polo persoaxe, que este aquí, que é o mudado. O mudado se compón, se o vedes aí, bueno, este persoaxe non hai dos mudados iguais, é dicir, non hai dos mudados que se parecen, este é un entroido totalmente diferente. Isto consistía en mudar a apariencia e normalmente a xente, falemos dos anos 50-60, que creas que teño bastante falado, iban o baúl que todos temos na casa da aldea, pero normalmente non iban nin o seu, o mellor iban dun familiar. Iban ali, buscaban roupa bella, roupa antiga e cambiaban a apariencia. Normalmente os homes vestían de mulleres e as mulleres vestían de homes, e ese era máis ou menos o traxe. Ollo, había que levar hasta tapar as mans, se podía ser. A clave é que nadie supera que entieras. Despois, ese sería a base do noso traxe. Outra cousa que fai simbólico este entroido dentro de cabe era, claro, logo máis complicado a veces é tapar a cara, a apariencia da cara, non? Entón, o máis fácil que había antigamente era o que chamamos a careta de trapo, que era simplemente por un trapo en blanco, quitar a parte dos ollos claramente para poder saber por onde se move, e algúns decoraríano, a maioría, creo que temos unha foto antiga, levábanos totalmente en blanco, e era a forma máis fácil e barata, porque estamos falando de anos 50-60, de que non te reconoceran a tua apariencia pola cara. Pero despois tamén temos recollido que, como todo entroido, había persoaxes que eran un pouco, digamos, máis trouleiros, gustaba máis a troula, eran máis creadores, como hai en todas as parroquias, e estes sí que se curraban mellor unha careta. É dicir, eu tiña unha veciña que tiña recordado hasta en nena, a veciña de 80 e algo anos agora mesmo, que tiña, recordaba ver caretas con osos de animais, é dicir, xente que se curraba a mellor meses para facer unha careta, unha apariencia diferente, e esas caretas artesanais, que non sempre chamamos careta, nos alá non hai costumbre de chamarlle máscara, pois iban a veces no medio, pero non eran tan comuns. Estas eran moito máis difíciles de ver que estas que vemos aquí. E despois tamén este persoaxe tiña que protexerse, é dicir, no rito que vamos a explicar ahora, tamén había que marcar un pouco o territorio, é dicir, este persoaxe tamén era un pouco a autoridade. Entón, para eso, é para o que está algo que teñen aí as compañeiras, que é o bimbio. O bimbio é moi tradicional na nosa zona, non é autóctono 100%, pero decirvos que o bimbio se utilizou en todo o condado, que é unha bisbarra que ten moito carácter vinícola, entón patar as viñas era algo que había en abundancia, ven sendo un látigo ou unha fusta perfecta, é dicir, que se mete contigo e das un bimbiazo, e aparte decían que antiguamente daban bastante duro,
pois é unha arma que se pode conseguir no momento en calquer leira. Ainda hoxe en día os prados de Ribadetea e as veigas están completamente cheas de vimios. Logo outra cosa que se facía era mudar a voz, é dicir, para que non te reconoceran tempo pola voz había que intentar facelo de maneira de que dera dúbidas de quen podía ser, e iso poden volver as compañeras para pedir unha perriña. Como se vos fixades, vos intentades facer eso, ou aprendila a facer realmente de neno, sabes? A mí me sale de nacemento, de neno, que é algo sabes? É algo que desde que éramos nenos íbamos polas casas, porque un nacín un pouco esta tradición. Entón, ibas, con 3 anos se aprendía a facer este son, entón, por tanto, era algo que a mí me sale por naturaleza, e xente que quere intentar facer este sonido, cambia a voz, tan fácil, e non é capaz, se cambia, a mí me sale perfectamente, pero non é un poquinho igual, pois, esta era outra cousa que había que mudar, que era realmente a voz para que non te reconoceran por ela. Logo, algunhas cuestións que hai, que vou dar para atrás a foto, porque era que temos recollido hasta algunha foto antiga, e esta tradición, ao parecer, se facía en máis lugares, que era levar unha boda no medio, uns namorados. E isto tamén me lembra a outra tradición, que logo vamos tocar un pouquillo por arriba, que na nosa parroquia tamén había, que era do Rancho de Reis. Porque as parroquias da zona do condado, no Rancho de Reis, se levaba tamén un rei e unha raíña, que simbolizaba o mesmo. 2 rapaces solteiros, rapaz e rapaza, que querían xuntalos á propia aldea, de a mellor maneira no entroido e demais, por xuntalos aí, que desfilaran así, e aí se facía unha pequena unidade. Pois isto tamén, vou vos enseñar alguna foto antiga, isto tamén se facía en Ribadetea, Ribadetea no condado, non? Que estamos falando dun entroido que se estende por todo Valdetea cando mínimo. Eu tamén teño escoitado, aparte teño un compañeiro que vive naquela zona, no Ribeiro, que tamén se facía algo así, que se podía levar unha voz, non únicamente unha cousa do que é o condado, creo que era a nivel todo sur de Pontevedra e o val do propio río Miño, hasta o Ribeiro, era unha costumbre que se facía. Pero ben, isto era máis ou menos a base do que era o persoaxe. Pero agora vamos contar un pouco como era o rito de sair ás perriñas. E isto se facía, polo que lavo recollido normalmente, no domingo e o martes de entroido, que era cando se salía. Nos ahora salimos o domingo, o martes non sei máis complicado, pero día non se pasa aí o domingo de entroido. E o que se facía era xuntarse unha comitiva. Isto mudou bastante, nos ahora somos, claro, un único grupo, non damos, bueno, podíamos dar para máis, pero facémoslo como un único grupo. Pero antigamente iba un pouco por barrios, por aldeas dentro da parroquia, non? Daqui, Ordalá, os nenos solían ir a casa dos veciños xuntos, ou da familia, os máis mozos, que eran os máis malos, os que daba máis medo a toparte con eles, iban en outros grupos, e logo sempre tamén teño escoitado que había mítico trouleiro da aldea, xa veterano tal de guerra, que igual iba por súa conta, non? Iba polas casas a facer o que vamos a contarvos agora, pero iba por súa conta, el non era autónomo. E estas comitivas tamén temos recollido que os que teñen agora en torno a 50 anos, que levan no ben, que salían a mellor a comitiva dun barrio e se atopaban rapaces de 15 6 anos con outro e andaban a bimbiazo limpio entre eles, é dicir, que era tamén un pouco a trola que se facía, como a rivalidade, tamén se aproveitaba ese día para facer un pouco de mal, tamén digamos, non? Pero a base da perriña era ir polas casas, facer un pouco de trola, que non sepan quen eres, e pedir o aguinaldo, que é onde ven o nome perriña. Perriña significa, traducido, aguinaldo, ven sendo o mesmo. Logo explico onde ven o nombre, porque é o que nos dá a continuidade de saber a antigüedade que ten este entroido. Bueno, non o podo dicir agora, perriña ven de perra chica, que eran os antigos céntimos da peseta, de finais do século XIX, porque hai un entroido da zona que non está recuperado, que ese rito chamabanlle ir ás pesetiñas, o sea que é parecido, non? Pero isto xa nos dice que polo menos ao final do século XIX este entroido xa existía, porque é o que iban a pedir polas casas. Entón, se iba polas casas en grupo, se facía troula, se lle daba de comer, se lle daba de beber, pero sobre todo se intentaba saber que eran esas personas que invadían o teu territorio. Que son estes que viven encapuchados, como non falan nada, só din prin, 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 que son estes? Van travestidos normalmente, os homes de mulleres, os mulleres de homes, non sabías. Entón o truco trato, que pasa en moitos lugares aquí, era que se te soltaban a perriña, se che daban algo, dicir, uns céntimos, unhas pesetiñas, o que fora, desvelaba a apariencia.
en caso de que non che deran nada, pero casi todo o mundo implicaba con elas, non? Despois a casa normalmente xa había veciños reunidos, se implicaban, en torno a desvelabas. E no caso, que isto lembra moi ben, por exemplo, miña aboa, que ten en torno a 80 anos, ela lembra perfectamente, de que se te querían quitar o trapo, facer algo, en todo cando estabas con toda a sentencia do mundo andarlle co bimbio, e tiñas toda a legalidade a favor túa. É dicir, e era como unha especie entón de truco-trato. Eu lembro que a abuela conta unha vez, debe ter 12 anos, por aí, que lle intentaron quitar o trapo unha amiga, unha veciña, sabía que era ben, e lle deu fuerte, tanto é que casi se nimesta que todo, bueno, do fuerte que lle deu co bimbio. Pero é un pouco a función do que ven sendo sair as perriñas. Unha vez que estas comitivas rematan o día, que andan por toda a parroquia, o co que se xunta, que xunta facemos nosos en día, é unha, pero isto diga despois, é unha cena ou merendola, como chamamos nós, é dicir, toda esa comitiva conxuntao en común, en colectivo, por fai esa, digamos, esa hermandade cunha cena o que ven sendo, non chamo de merendola de forma máis popular. É parecido tamén ao que fan outros entroidos cos comadres, cos compadres, porque ao final son banquetes rituais das tres festas de inverno estacionarios, pois isto é o mesmo. Decirvos que unha época que iso foi máis no franquismo, que escaseaba o diñeiro, seguramente non había un duro, por así decirlo, e entón isto pasou non só en Pontareas, tamén no lado de Mos pasou, do outro Serra do Galleiro. Se daban ovos, era o que se daba. Se iba a pedir as perriñas ou o fueguillo, é o que se iba a pedir. Que pasa? Que eu pensaba que estes ovos eran para facer o que sei, unha comida común, unha tortilla ou non sei, algo en común, pero non, realmente logo do miña abuela que cos ovos reunidos no sábado seguinte se iba a feira de Pontareas, que era das maiores de todo o sur da Galiza, se vendían e co diñeiro sacado deses ovos se facía esta comida ou merendola, é dicir, que ao final o que sacaba sempre había unha transformación, por así decirlo, en diñeiro, sabes, en cash, como se dice ahora, para facer ese banquete común entre todos os que iban. Despois disto, decimos que esas comitivas eran mixtas, sabes? É dicir, aí entrou nos ranchos de reis pasen moitos que solo prácticamente eran para homes, sabes? Solo podían ir homes. Estes non, estes eran mixtas, porque mi avó aparte iba en pleno franquismo, iba a sair as perriñas, o sea que era algo que era totalmente mixtos. Outra cousa que, por exemplo, que cabe a pena mencionar, que ahora vou pasar un par de fotos. Aquí temos a perfección, que a verdad que me despistei un pouco cando empezo a falar solto dunha perriña. Como vedes, está aí os compañeiros, a comitiva, os mudados, aí os vedes, está o señor que é o veciño, e aí o vedes ca carteira na man que acaba de soltar as perriñas e pois está celebrando. E máis que a máis baixinha que está aí, que a temos tamén aí hoxe, está levantando, non sei ben, o billete que soltou. É dicir, que chegou hasta dar un billete, xa non eran moedas. É dicir, é un exemplo que temos dunha entrega do ritual, non? Vamos mudados tal, e como o señor todo contento, aparte, que é un bo augurio dar as perriñas, pois está dando as perriñas. Isto é parte despois da trona que hai, isto dentro dunha casa, da mesmo o señor, na súa bodega, pois entra, mira, tiña aí viño, tiña de comer, brinda cos mudados, é dicir, a xente que ainda lembra isto, sobre todo a xente maior e lle gosta, disfruta moitísimo o día. Agora vou falar un pouco como te recibe a aldea, é dicir, mira, o señor, por exemplo, está aí, pois, brindando por nós, por así decirlo. Porque esa ten outra cuestión, que é como te recibe a aldea. Miña aboa decía que antiguamente a súa nai, que sería miña bisaboa, xa deixaba as poucas monediñas ou que tuvera para darlle os mudados apartados para ese día. É dicir, como o día anterior xa preparaba telos para cando viñeran, facer un pouco de trola con eles, o que fora, xa ter un pouco apartado. Claro, antiguamente nas parroquias non había comunicación, cando se calcularían máis ou menos tamén o número de comitivas que iban, non se le ser tampouco decir 50 comitivas, non, mellor eran 2 ou 3, non había máis, xa calculaban un pouco todo. E tamén moitas veces, que iso ainda fano hoxe, e aparte desa xente que o viviu, que ahora xa é xente, bueno, bastante vai maior, te espera na porta da casa, é dicir, xa te espera, que aquí unha foto hai, bueno, este outro recibimento en outra casa, que nos puxeron aí de beber, aquí xa esta foto máis actual, do ano pasado, este do ano pasado, sabemos que somos bastantes máis, pero bueno, deben de comer, de beber. Isto será a comida que facemos cando remata o entroido, un par de semanas despois, aquí con veciños.
Bueno, aquí tendemos que hai xente, quería porvos unha foto que sale eso como estamos, pero que non se entrou a Peñal, como é tamén un entrou rural, que é unha parroquia, hai xente de todas as idades, dende xente máis veterana, que esta xente fixo de nena, auténticamente, que é unha xolla. A nenos totalmente pequenos, que tamén veñen de medio. É dicir, unha comitiva de todas as idades, totalmente mixta. Isto é o que nos chamamos a perriña móvil. É o que vos iba a decir antes, que hai parroquias como Xinzo, que non vou tocar un chisquiño outras parroquias do lado, que facían carros aparte, facían carros, e cando acababan a súa parroquia baixaban a vila, a Pontareas, e na vila pois daban voltas cos carros, non? Decorados así. Nós non temos constancia de que se fixeran carros. Hoxe en día o que facemos é coller un chimpín, o perriña móvil, como chamamos, porque levamos xente maior, levamos menos, a decoramos, e, bueno, e vai tamén con nos na comitiva. Posiblemente no pasado tamén se fixera isto en Ribadetea e no resto de parroquias, vamos. Igual Xinzo foi a última que lle quedou, Xinzo de Pontareas, non Xinzo de Línea. Ainda o teñen en lembranza, non? Pero ahora mismo non. Bueno, outro señor que saluda un pouco recibimento, non? Aquí vemos a xente que nos espera, sobre todo a xente maior, a forma de recibimento que nos ten. Aquí temos unha fotaza. Non ves? Aquí xa temos un par de veciñas que están xuntas esperando por nós, e chegamos e como interactúan co persoaxe, co mudado, como fan brincadeira. Só hai que ver a cara das veciñas, non? Un pouco o xogo aí como está todo, é dicir, que a xente está ese día esperando, é o día, é dicir, dentro do que inverno no nosa parroquia, o día máis grande, que está esperando sobre todo a xente maior. Home, claro, ahora mellor a xente de 30 anos para baixo, bueno, non lle fai moito caso, pero a xente maior sigue sendo un día de gran ilusión para ela, é dicir, sigue vivindo como cando eran nenos moitas veces. Isto vou entrar agora, pero antes vos quero decir, porque hai unha foto antigua que depende deso, que tamén antiguamente non remataba como nós, que, bueno, rematamos e, bueno, cada un vai pa súa casa, non? Isto remataba con baile. Había un baile na aldea. No baile xa non iba todo o mundo vestido 100% de mudado, aí moita xente hasta se cambiaba, aí xa se levaban mellores galas. Isto se perdeu, xa non me lembro nunca dese baile, pero en todo remataba ese día na aldea cun baile colectivo. Estas fotos que vos estou ensinando, que son moi interesantes, e logo tamén vos vou contar porque é moi difícil atopar fotos antigas, por exemplo, dun entorno rural e humilde como era o noso, non? Pero esta foto sale o que vos decía eu. Isto é unha parroquia do lado. Estas fotos son dun amigo meu. Isto é da parroquia de Pías, moi pretiño de Ribadetea. Nós estamos pejadiños ao Valdotea, o propio Ribadetea, e este está ao outro lado, que somos veciños. Como vedes, é antes dun baile, xente que saliu pola tarde, pola aldea, e vai po baile. E vedes aí a parexa de noivos, o trapo na cara, vedes ao lado tamén, o que está aquel lado que ten o bimbio na man, con Juantiños tapaos, é dicir, este non se sabe tanto o que é, pero bueno, tamén está mudado na apariencia, e vemos un pouco como en todo. Se vedes alguna foto nosa que non salga alguna máis, ca nosa noiva e marido no medio e todo, pois prácticamente, é dicir, estamos recreando o mellor que podemos, pero que se parece moito. E isto antes, por iso hai unha foto do baile, que alguén levou a cámara antes do baile e sacou a foto, porque realmente ibas polas casas máis humildes e tal, e que tiño a cámara de fotos. O Rancho de Reis, que logo tamén quería eso, tocarlo un segundo, como era un pouco máis de nivel, un pouco máis prestixioso, si hai fotos, porque iba xente un pouco máis de nivel económico normalmente, pero isto era o máis humilde que había na aldea, por iso era tan popular, entón é difícil conseguir unha foto. Este é outra foto tamén, estas fotos creo que son dos anos 50, por aí, inicio dos 50, máis ou menos, que tamén sale un, bueno, pois con tipo unha máscara tradicional, unha cousa así, un home travestido de muller, aí sale sin trapos, seguro que leva algo na cara, é dicir, a clave da nosa zona era que non superan quen eras. Esta foto atopela nun grupo que teño en Entroido, que é un Mondariz, realmente, isto é Lugares en Mondariz, unha foto que eu só vi a primeira vez ahora, antes do Entroido, e salen os nenos, que esta foto dicen que dos anos 30, igual por aí, 30, 40. Como vedes, pues máis ou menos que nosa tipoloxía, porque ainda que estamos falando de modelo Lugares, isto iba por todo o Valdotea, todos vamos moi parecidos. Estes sí que son uns nenos pequenos que estaban saliendo a perriña. Igual son irmáns, primos ou simplemente veciños. Iban a salir a casa dos veciños a pedir as perriñas. É dicir, unha foto moi interesante. É raro ver unha foto así, xa vos digo, do noso Entroido. Nós non temos un traxe como outros entroidos moi chamativo, que era caro, entón se facía fotos. Non, non, cada un é eso, iba como podía, as fotos escaseaban. E esta sí que é en Ribadetea. Con decirvos, esta foto parece, non sei exactamente o ano,
pero vos puedo decir que é antigo, porque este señor que sale aí, o que vai sin máscara, que tengo petillo na boca, morreu fai uns anos e era a persona máis bella da aldea. E morreu fai uns anos. Non sei se me dá algo compañía, que edad tiña cando morreu Blanquito? 90, sí, 93, posiblemente. E aí sale, pues, de rapaciño total. Este sí que no baile de Riba de Tea. É dicir, cando acabou o entroido, bueno, que saliron as perrillas, non acabou o entroido, pola noite, pois é unha foto que sacaron pola zona que non sei exactamente onde faría o baile, creo que eso mudaba, porque daquela había moitas máis tendiñas baile que hai agora, que agora hai un bar, grazas. Bueno, sale, pero sabemos que aquí, por exemplo, xa saben vestidos co baile, xa un pouco máis clásico, por iso, como van un pouco máis clásico, o de lado salía, por exemplo, un traxe, un disfraz, con unha máscara e todo, entón pode haber fotos. A nós o que tamén nos interesa, bueno, aparte do valor da foto, que é unha foto antigua, nos interesa porque era do baile que se facía acabar, cando as nosas comitivas saían, pois, que por menos temos unha foto dese baile, non? Que antes de entrar. E, bueno, agora vou falar de algo que é interesante. Xa vos enseñar fotos, igual iba a facer as fotos desvelando cousas, pero bueno, xa foi así máis fácil. A antigüedade do noso entroido. Bueno, temos fotos antiguas, temos xente maior que se acorda de sempre desto, pero claro, de aí para atrás, quen sabe isto onde vai, sabes? Entón, o mellor que podemos haber sacado, que para nós é unha reliquia conservar, é o nome do ritual, as perriñas. Polo menos sabemos que cando se existía a perra chica, ao final do século XIX, ser céntimos da peseta, isto existía, porque de aí sale o nome. Para atrás, posiblemente, eu penso que seguiría existindo. Tal vez, como cambiou o rito, tendría outro nome, pero temos unha base de partida de que no século, polo menos no último cuarto do século XIX, isto tiña que existir totalmente, é dicir, bastante a pleno rendimiento, para ter o nome posto aí que durara, pois hasta hoxe, que tiña que decir que ser unha das festas máis importantes da parroquia. É dicir, pode decir algo, vamos sabendo. Outra duda que temos, que eu non conseguín sacar, que lle pasou a moitos entroidos, é que, como sabemos, moitos entroidos, durante a ditadura franquista, se censuraron, saían un pouco agachadas. Se pasou en Riba de Tea, debeu ser nos primeiros anos da ditadura, non o sabemos, porque sí que temos recollido información que nos anos 50, anos 60, cando miña avoa era unha cativa, sí que se salía a pleno rendimento. É dicir, aparte salían mulleres, salían nenas, salían homes, todos mesturados, que logo en outros lugares igual empezaron a sair, pero só homes, ou se tuveron que cristianizar e que limpiar a fecha para salir nas festas, ca iglesia da man e tal, pero nós non sabemos con ese comezo da ditadura se perdeu non, pero que xa vos digo, nos 50 polo menos se salía, estaba pois nunha plenitude, nun esplendor moi bo entroido nos anos 60, 70. E pouquinho a pouco se foi perdendo, se foi tamén introducindo un pouquinho máis o carnaval, as estradas melloraron, que non estamos a de Pontareas, a xente, foron mantendo os nenos un pouquinho esa ilusión de ir polas casas a pedir a perriña, pero se foi todo máis vinculando hacia as, claro, como nunha vila, non? Que está máis cerca, hai carreteras, ali fan desfiles de carrozas, fan tal, en vez de andar por Tanxa, ibar nunha comparsa, se foi perdendo, e os últimos que saímos, que eu me incluo, por la parroquia a buscar as perriñas, somos en torno ao ano 2000. É dicir, en torno ao ano 2000 foi cando se perdeu totalmente esta tradición. E xa vos digo, no ano 2000 iba vestido de Spiderman, ou de mosquetero, de que me cadrara. Iba a facer o rito, que eu iba a buscar as perriñas, quería esas perriñas, e logo sí que facíamos, máis meus veciños, a xente do buen entorno, todos nenos que nos criamos xuntos, facíamos esa merendola común, É dicir, íbamos a buscar as perriñas e despois, co que xuntábamos, nos iban a mercar ao supermercado e facíamos a merendola. Por iso selamos as perriñas tamén, porque sabíamos que había premio. Pero bueno, que eso foi o último que se lembra. Hasta esta foto, que é no 2018. A partir do 2018 foi cando fomos recuperando, primeiro se por digo, un pequeno estudo de recuperar todo o que había, e despois eu, que son a máscara e o compañeiro, nos animamos, dixen, vamos a dar unha volta, pero non foi así, vamos a vestirnos, a ver que pasa, a dar unha volta pola nosa zona, porque dimos, que ali xa nos conocen, saben que somos un pouco troleiros, e vimos co recibimento das casas que estou no fundo, o sea, que xente extraña, gustou, hasta nos daban de beber e todo, e dixemos, ostras, pero isto é un negocio, pero bueno, así que gracias a ese negocio, se foron despois agregando máis xente, bueno, isto non lo enseño despois,
se foron agregando pouquiño a pouco máis e máis xente, e isto é do ano da pandemia, se mal non me engano. É dicir, nos deu tempo a salir antes da pandemia, se non é 2020, 2019 debe ser. E como vemos, esta foi a primeira salida un pouco masiva. É dicir, que aí xa somos un grupo, na Capela Santa Cruz, que é unha capela moi emblemática de Ribadetea, aí xa somos un grupo bastante considerable. É dicir, se animaron menos, xente maior, nos puxemos no centro cultural veciñal, que temos nosas sedes, se fan as actividades, as festas, se fai todo, e nos parece un grupo bastante grande. Pero bueno, despois, que isto é do 2024, este é do ano pasado, creo, se mal non me engano, ou 2023, pero bueno, como ves, a familia foi crecendo. É dicir, máis xente de todas as idades, porque aí dende nenos pequenos, isto é 2022, dende nenos pequenos a xente de 30 anos, xente de 40, xente de 80 anos, de medio, é dicir, de todas as idades se animaron a vir. E esta xa é este ano, que bativo o récord. Este ano vamos 30 e algo. É dicir, igual, viu moito neno, pero viu moito, que eso nos gustou moitísimo, que viu moito neno pequeno, falamos de nenos de 6 anos, e vieron co pai, ou vieron co abuelo, e o abuelo viña igual vestido, o sea, é dicir, algo bonito, é dicir, que se animou, non sei que se animara o neto, non, se animou o neto, se animou o abuelo, a ver, que iso para min é fermoso, é dicir, pouquinho a pouco, entrando, pois, foi crecendo, é difícil, porque de 2018 ao 2025, que xa hai 7 anos, moitos entroidos van perdendo follo, ao principio moito tal, pois en cambio noso, como seguimos, eu creo que seguindo ese camiño de que algo máis popular, máis noso da xente da pé, a xente máis humilde, non é algo que igual pensas que non algo prestigioso, algo que fan 4 que se lle máis diñeiro, non, como algo tal, pois a xente pouco a pouco, cada vez ven máis xente que estamos sorprendendo, que entre pouco hai un par de bodegas que sempre non saben na parroquia que non vamos a caber, polo tamaño dos que estamos indo, non vamos a caber, e iso é un pouco o logro tamén deste entroido. E agora tamén, xa para rematar, vos vou a falar rapidamente de outros entroidos que había na nosa zona, no val medio do Tea, que se perderon, pero que era igual, facían o mismo que nós, pero cambiaba o nome, que serían, por exemplo, os farrapeiros de Xinzo, que son os que facían os carros, estaban as mascaritas de Areas, había outros que chamaban noutra zona as pesetiñas, había tamén outros que chamaban mamarrachos, tamén había os currimiños de Mos, os maruxos, que son de Alxena, que é un compañero máis da zona de Salvaterra, tamén me estou dito que na zona de Alxena, máis hacia Salvaterra, había outro personaxe, como nós, era o mesmo personaxe, vamos, que se chamaban os maruxos. Bueno, en Mos, que acaban de recuperar recentemente, onde botou un cable, xa me dixo, que somos o mesmo, porque eles ainda cando van a pedir as casas, o currimiño di perriña, é dicir, que somos o mesmo personaxe, sabes? Para min, o típico personaxe do entroido galego rural, é dicir, que non hai un traxe que siga unha estética ni nada polo estilo, é dicir, que ao final estamos recuperando, creo que pouco a pouco, máis polo menos en estudio, máis nomes, agora só falta que igual, seguindo o exemplo de Ribadetea, pois saímos un pouco a dar o paso e polo menos dar unha voltilla pola aldea, que xa sería, pois, un paso de xigante, vamos. Eu non sei que vamos de tempo. Ben. Canto queda, máis ou menos? 20 minutos. Bueno, vamos, moi ben, eu pensei que ia máis xusto. Sí, porque, agora xa que sabemos que vamos ben de tempo, eu pensei que estábamos un pouco máis xustiños, decirvos que dentro das festas de inverno, que agora sí que podo ir para atrás un pouco, dentro das nosas festas de inverno, por exemplo en Ribadetea, este ciclo empezaba realmente, non seríamos como os feos, os do final do entroido, non? Pero como moitos lados empezarían cos bonitos, que eran os danzantes, os que salían a danzar, non? Que estes salían o Día de Reis, que se conserva o nome, o Rancho de Reis, non? Esta foto atopei na miña casa, e do ano 1929, o 5 de xaneiro, é dicir, foron a posta a Punta Areas a sacar unha foto e volveron para a parroquia para logo bailar, pero quixeron sacar a foto, pero bueno, aquí xa había o que vos digo, xente un poquinho máis de poder económico, pois se podían permitir estas cousas. E isto é un Rancho de Reis, isto que cando empezaban as nosas festas de inverno, é dicir, casi co ciclo de entroidos, pois o que salía, non? Dicirvos que Punta Areas, ou a Bisbarra do Condado, ainda ten unha gran riqueza de ranchos de reis, é dicir, que a nivel galego ainda somos os que máis conservamos realmente. Non recuperámonos, é dicir, o rancho sí que botou perdido en Ribadetea uns 80 anos facilmente. Un par de anos que recuperamos, esta nosa iglesia de Ribadetea, os truxemos, pero
pero como non temos, antiguamente, hasta fai 15 anos si hubo, pero ahora mesmo non temos un grupo propio folclórico, un grupo de baile, de muiños, tuvemos que traer a parroquia do lado de Fozara, que aparte hai moitos lazos familiares aí, e viñeron 2 anos, non no propio día, que era o día 5 de xaneiro, pero botamos un par de anos traendo este rancho de reis a nosa parroquia a bailar, que a xente maior tamén bezouno, porque o día dos reises, como chaman alá realmente chamanlle cadrilla de reises, estas danzas, era tamén dos días máis grandes do ano, porque iban polas casas, e daba de beber, sacaban as mozas a bailar, hasta lá un mítico espello, por se o mozo se celara, lle botaron o meigallo, lle botaron a maldición, lle volvera de volta, é dicir, moi interesante tamén todo este mundo, pois era moi parecido en todo, e estes son os primeiros que salían. Aquí está un pouco o mapa, este mapa un pouco tamén humilde, que fixen fai tempo, que sale un pouco dentro do condado que se conserva, máis ou menos destas festas de inverno. Xa vamos ampliando un pouquiño os ranchos de reis, máis o que é o entroido. Empezando por arriba, temos o rancho de reis de Lugares, aparte un rancho grande que hasta ten dende o rancho normal a nenos infantil e maiores e veteranos, é dicir, un rancho o máis grande tal vez de todo o condado. Vamos baixando, temos o de Cortellas, un rancho que nunca se perdeu. O de Cortellas ten algo que aparecer, nunca se perdeu, eses bailaron sempre. Dicen que as mellores, al igual que o de Gulans, os que conservaron mellor os bailes, as letras, as danzas e hasta os cantos que les cantan no seu día, as coplas, son eses dos ranchos, sobre todo Cortellas, porque este nunca se perdeu. Este sempre sigo a tradición. Hubo outros que se recuperaron, perderon, tuveron que recuperar o fío, falar ca xente para recuperar sobre todo os pasos das danzas e todo isto, pero ese, por exemplo, nunca se perdeu. Logo baixando estaría o de Fozara, aquela máscara de mudado sería o noso entroido, máis abaixo estaría Gulans, o que está solo para este lado serían os muiños de Oliveira, que tamén conserva a súa danza de reis. En Salvaterra, se manda me engaño, aí non pode botar un cabo compi, creo que en Pesqueiras que se conserva, non? Este ano non saliu. Non saliron este ano, é que este mapa ten uns anos, En Lourido. En Lourido, aí está, en Lourido, sí, pero saliron este ano. Lourido, sí. Sí, saliron, bueno, pues mellor. Salvaterra están os reis de Dama, bueno, é Salceda, non? Sí, que hai Salceda que puxen, que son os da feira, os ranchos da feira, que tamén ten o seu propio entroido, que ahora está pondo un pouquinho máis en valor, e un pouquinho o mapa que temos do condado, é dicir, que dentro do que cabe, non a zona de Pontareas, o condado non é moi famosa, pero que ainda conservamos bastante. É dicir, que non temos, non é Xinzo de Limbia, non é Verín, non Limbiana de Bolo, ni moito menos, pero é dicir que ainda se foi conservando na bisbarra de forma un pouco discreta, nunca se deu moito valor, tal vez o problema é ese, pero ainda se foron conservando resquicios por menos dos ranchos de reis e un par de entroidos. Bueno, esta xa expuxen, esta vou deixar aquí un segundo, pero antes vou dicir que tamén dentro do que era o entroido do condado se perderon máis cousas. É dicir, outra tradición que se conserva, e esa se conserva na vila de Pontareas, que é parecido ao do voso, como se chama? O galo Rabanel, pode ser? Rabachol. Pois vamos a parecido, en Pontareas, polo menos, no que é a vila, se conserva o enterro da sardiña, que cando remata o mércores de ceniza, non? Remata o entroido, aí sí que se fai na vila, se fai unha procesión, se leva a sardiña ao centro da vila, e ali se queima que o fin do, ven sendo o que o fin do enterro, pero bueno, é do pouco que conservan na vila, porque ollo, que a vila de Pontareas ainda fai, pero tampouco fai tanto, é dicir, fai 50 anos, 60, tiña como un domingo leiro, que se facía olas na rúa baixa, onde pasa a Nacional de Pontareas, olas de barro, é dicir, recipientes de barro, se lle metía cinza, fariña e tal, tiña como premios no entroido, que era parte do entroido de Pontareas, e se rompían, e se facía tipo como un domingo fariñento, pois isto Pontareas o tiña hasta fai, non tanto, 50, 60 anos, no que a vila, isto ainda se conservaba, é dicir, que para ser unha vila Pontareas tiña os costumbres de entroido que hoxe en día casi desapareceron. Despois tamén outra cosa moi importante que para min, que había era moi bruta esta festa, isto xa me lo digo agora, este se queda raro, que era porque teño recollido, porque meu abuelo viviu, veneno, as famosas corridas do galo. Isto no condado está totalmente arraigado, é dicir, moitas parroquias en Ribaetía non sabemos se había corrida do galo, non nos dá, eu penso que sí, porque casi todas tiñan, pero por exemplo o de Fozara, que ten Rancho de Reis, o de Padróns, que está pegado a nós, que meu abuelo é nativo, bueno, ahora que par descanse, era nativo de aí, o de Toutón, que Toutón conserva no seu serán dos namorados, non sei se vos sona, que ainda fai un serán moi famoso, que teño un galo, por que? Porque o serán foi a forma de que
continuar a festa da corrida do galo, non? Co Serán, é dicir, de certa forma conservan esa corrida do galo, pero bueno, se facía en moitos lugares, se facía tamén en Cristiano no barrio do Puño, é dicir, se facían moitos. E esta festa era tamén típica do Entroido, era casi que de final do Entroido, como ven cadrando Serán de Teutón, ven cadrando casi con Entroido, a veces o Entroido un poquinho antes, a veces un poquinho despois, pero era como o toque final, porque era unha festa, xa vos digo, un pouco que le ha contado o meu abuelo era un neno desde Padróns bastante salvajada, isto era, collían un galo bravo, lle tiraban laranxas, o meu abuelo decía que aproveitaban, pero facían unha procesión co galo antes, meu abuelo me decía que eles aproveitaban de nenos, que tamén que nenos malos, porque o cura iba na procesión, o cura iba no medio, e eles tiraban o cura, aproveitaban que tamén estaba medio estable e tiraban o cura en vez de tirarlle o galo, pero bueno, primeiro laranxaban todo o galo e tal, despois o ataban no árbol. Según a parroquia isto cambiaba, en Teutón creo que era hasta o pescozo o enterraban, eu según te contaba, bueno, creo que en Padrón o ataban no árbol, collían un mozo solteiro, porque ao final era como a prova un pouco destas, que tamén os entroidos se basan en eso, non? En mostrar a sociedade, sobre todo a xente adolescente, nese tránsito, sobre todo os homens, como a iniciación, que a madurez, non? Os seus valores e todo isto ca parroquia, normalmente un rapaz solteiro, lle tapaban os ollos, decían, daban unhas voltas, lle daban un pao, e tiña 3 intentos para matar todo o animal, pois é unha festa un pouco bruta, é dicir, non a brutalidade de matar o galo, senón un pouco a maneira que o facía, primeiro lle tiraban laranxas, logo o mazaban vivo, se fallaban os 3 intentos, veña outro, sabes, a probar, claro, ese en día, é dicir, hai cousas que veñen de tradicións antiguas, home, temos ainda aquí os touros, non? Que seguir facendo sufrir un animal, pero bueno, é dicir, esta o que ten que era moi bruta, vestir unha persona de galo, que faga de galo tampouco é viable, porque ou hai como estas zarramblas de Extremadura, porque senón acaban con ela. E esta festa, decía o abuelo, que era un pouco esa vez de nivel, é dicir, os que organizaban, porque logo o galo, salían as coplas satíricas do galo, é dicir, aí se falaba da aldea, do que fixo durante todo o ano, os veciños, iba un pouco na... Antiguamente, decir que no calendario primeiro romano o ano acababa, pois, en marzo, cambiou, non? Por exemplo, outubro sería o octavo, non? Noviembre, noveno, non coincide. Pois sería máis ou menos en ese fin de ano, porque para eles valoraban un pouco o ano donde aí, porque as coplas do galo parecer eran que as maldades que fixe un veciño e tal, de todo o ano salían aí. En cambio estamos falando de febreiro, realmente, decir, pero para eles é como un inicio de fin de ano. E salían esas coplas. E despois das coplas, que era o testamento do galo, se chamaba así, se comía o galo, se facía a comida colectiva. Pero o meu abuelo, que é de familia moi humilde, claro, lembra que os que rapaces que collían son eses rapaces un pouco máis de familia de diñeiro, os que comían o galo eran familias adiñeiradas. Sí, a procesión era común, os laranxazos eran para todos, pero que sí que había un pouco de clasismo en esa festa, non é tanto como Entroido. Esa por esta era unha festa que estaba pues totalmente arraigada, bueno, aparte de en toda Galicia, o norte de Portugal, creo que hasta hai un sustrato alá por a Bretaña francesa de que había unha festa moi parecida a corrida do galo, non exactamente igual, con un par de matices diferentes, pero que era igual, é dicir, en Cantabria, non se recorda algo, son, é dicir, festas do mundo atlántico, que hasta igual fai 200 anos estaban bastante asentadas, quedan vestixios, pero que vos digo que no Val Noté hasta fai, isto sería fai 70, 60 anos, estaba completamente, bueno, para mí que me prohibiron porque estaba no seu auge total, porque participaba toda a parroquia, vamos, é dicir, que estaba no seu auge. E un poquinho, pois, o Entroido de comer no condado, é dicir, se facemos unha pequena balanza, temos que primeiro salían os bonitos, os danzantes, os ranchos de reis, saían, danzaban, ian polas casas igualmente, lles daban aguinaldo, lles daba tal, despois normalmente viñan o que era o noso Entroido, salían o que era os feos, tamén polas casas outra vez a pedir un pouco máis de forma humilde, porque aparte no rancho de reis para poder participar tienes que saber bailar, non valía calquera saber los pasos, e despois por último, no que é o rural, pois estaba o que era corridas do galo, non? Que ese era o final do Entroido, era a última festa, era un gran banquete final cos últimos retazos, e a partir de aí, cando se decía que chegaba a primavera, e estacionalmente no calendario, pois a verdad que coincide, sí que é así. Bueno, non había un apéndice como Pontareas o domingo leiro este que facían, o enterro da sardiña, pero bueno, me estou referindo máis que nada ao rural. E xa por último, que ahora creo que estamos máis xustos. 10 minutos, 8 minutos. Bueno, entón dame tempo a despedirme. E xa por último un pouco, dende que empezamos no 2018, onde chegou un poquinho nos Entroido.
hoxe en día, o nos entroido, que xa che digo, en 2018 salimos dous amigos, e hoxe en día, bueno, estamos desfilando de forma fixa, bueno, o noso entroido en Riba de Tea, o domingo de entroido, pero aparte tamén estamos desfilando en Cobres, en San Adrián de Cobres, que fan en verán, no 20 de julio, unha xuntanza de entroido, do norte de Portugal, das Asturias, de máis lugares, e despois tamén no desfile que fai a Xunta en setembro, en Santiago, é dicir, eses 3 desfiles estamos facendo desde fai uns anos para cá sempre. Temos desfilado en Pontareas tamén, pero o ano pasado desfilamos non é o noso contexto, é dicir, o Concello lle gustou, nos animou a que desfiláramos, nós tamén queríamos probar o que era desfilar en Pontareas, ali, claro, en máis Río de Janeiro, nos chaman de entroido, pero aquilo é carrozas, bailes, que está moi ben, que hai xente que se ocurre, hasta vai co chimpín, tamén de calquer maneira, hai que dicirlo, hai de todo ali, pero claro, a xente vai máis a ver eso, porque hai competición tamén, o noso vai unha como entroido recuperado, onde que nós fixemos nosa troula, dimos nosos limpiazos, pedimos perriñas, aparte non nos deron nada, en Montaría moi mal, pero claro, porque a xente vai a ver as carrozas, vai a ver tal, non vai a eso, entón non pintábamos moito ali realmente. Nós estamos estudando, tal vez, que o Concello, como Ranchos de Reis está moi preto, e nós tamén, e somos do mesmo brazo estacional do calendario das festas de inverno, facer igual algún conxunto un día separado do resto, sabes, que iso sí que sería moi viable. Entón, ese non fixemos. Tamén desfilamos o inicio de todo unha vez no entroido do Ribeirao, no domingo Corredoiro, e son máis ou menos os desfiles que estamos a facer o ano. Logo tamén, como aquí hoxe, temos dado todos os anos, damos charlas en diferentes lados, dende os colexios, a asociacións e todo o que nos invitan, así que estamos tendo bastante actividade en eso, en difundir o noso entroido. O colexio de Ribetea, que Ribetea, pues, é unha parroquia, ainda conservamos o colexio de primaria, de nenos hasta, bueno, de parvulitos, por decirlo. Sí que desfilaron xa en Pontareas, porque van por nenos dos colexios do rural, da saúde rural, en Pontareas un día na época do entroido, que poden salir pola mañá todos os nenos xuntos, eles iban normalmente tamén demudados, que son os nenos da nosa parroquia, é dicir, que tamén están colaborando, bueno, tamén no colegio estamos dando charlas. Nos medios temos a... Bueno, este, mira, xa mellor fome, o primeiro de Santiago nos comimos en unha portada da Voz de Galicia inteira, é dicir, que nos medios tamén temos falado, isto é unha foto para nós, para a historia, porque estamos dentro da catedral na Plaza Obradoiro, na parte de tal, do compañeiro, é viño de verdade, estáse mandando aí un tragolo previamente toda a catedral, é dicir, con respeto, que estamos desfilando e tal, pero un trago, aparte que tiñamos gracias a anécdota rápida, tiñamos ao lado un folión da zona do Bolo, do Llano do Bolo, e claro, nós temos un viño que aquí en Pontevedra non vai sonar, que é do rural típico noso, que echamos a jaca, que viña así máis nos nas zonas se dá moito, non é un viño como Mencía ni nada polo estilo, un viño máis rural, non? E o compañero de un folión nos decía, que Mencía tal, non, isto é jaca, que jaca, viño malo de aldea, aquí o que vai aí dentro, é de verdade, é dicir que dentro que facemos isto en Cobres, pedazo de un mudado, parece a montaña de Juego de Tronos. E bueno, tamén na Galega temos, xa fomos a veces ao programa Revista, na Radio Galega temos participado tamén, nos teño chamado, é dicir que está un trono que estamos moi activos. Isto tamén viu un fotógrafo, aparte, bueno, de outros medios que non son os máis alternativos, non os ordinarios, como páxinas como Orgullo Galego, por exemplo, que é famoso das redes sociais, tamén sempre nos fai un pequeno reportaxe e tal, pero este ano, xusto despois do entroido do ano pasado, nos viu un fotógrafo, que vou intentar pronunciarlo ben, é francés, que é Charles Freyer, non sei se vos sona, este home percorre todo o mundo sacando fotos de máscaras, se vai ao seu Instagram, ten dende a India, a Europa, América, África, recorre o mundo inteiro a sacar fotos de fotografía de máscara. El ten enviado fotos e todo, por exemplo, o National Geographic, mira, pronuncio peor esa palabra que o nombre do francés. Este ano nos chamou a Riba de Tea. Viu con un amigo del que era de Braganza, de terra tamén de entroidos, como que non, a Braganza portuguesa, tras os montes, e viñeron, bueno, nos fixo unha sesión bastante longa de horas, de fotos, é dicir, que isto vai ser para un libro que a partir de 2026, ou se nos dixo, un libro de carnaval de mascaradas do mundo, sabes, que é para eso, non? Que dizer que pronto estaremos, este ano xa salimos en algún libro, hai algún libro publicado que non xa saímos, pero que dentro de pouco
Teremos lugar a nivel internacional, que iso para non é que non mo creo ainda ahora mismo, sabes, é algo fora do normal, sabes. Este ano sí que salimos, por exemplo, hai un libro novo que é Intruidos e Mascaradas da Galiza, aí xa aparecemos, é dicir, empezamos a aparecer tamén en libros, en biografía, porque hasta ahora, claro, 2018, ainda moito non apareceramos, claro. E hasta aparecemos nun videoclip dun grupo de Pontareas, que se chama Seria, que aparte ensaya no noso centro cultural, non hai conexión tal, pero bueno, ensaya ali, coincidiu, que fixe un videoclip dun tema que se chama Ata que se chama os Reixes, que está no YouTube, e van vestidos de mudados e perriñas. É dicir, o videoclip non ten que ver como a guerra, digamos, medieval aí entre, bueno, así un pouco fantasiosa, pero os traxes son todos nosos, a nos pedir os traxes, e hasta estamos aí nun pequeno videoclip, é dicir, que pouquinho a pouco nos entrou do 2018, que se resumen, fomos subindo pouquinho a pouco, tampouco queremos ir moi depresa, non? Que non seguimos querendo ir á bodega do veciño adentro e todo, que nos deixe entrar, se somos un mogollón, pois igual cambia, pero pouquinho a pouco fomos en evolución. Eu creo que xa para rematar, que algo tan importante é que dende o 2018 para cá, cando empezamos, que xa bonito, foi máis casi unha casualidade que outra cousa fora do estudio que queríamos facer da parroquia sobre este tema, que cando empezamos, a partir de aí, vexo que é un pequeno gran area que a nos aportamos, que moitos entroidos moi similares aos nosos, das mesmas características, entroidos moi rurais, entroidos que non teñen un gran persoaxe cunha gran estética que os marque, senón que como noso, que non hai dous iguais, cun ritual moi rural de ir polas casas, se están animando, eu penso, a recuperar. Aquí na vosa zona, por exemplo, na zona de Soutomaior se recuperou algún, se recuperou o da Aguas Santas, que son moi parecidos, hasta na illa de Ons, que se chama igual que nós, o personaxe mudado se está recuperando, que é dicir, quedou como un gran area a que non hai que ter medo, que non hai que ter un gran persoaxe que teña un gran traxe que chame moita atención, non? Conserva un troido que é un mesmo, intentar seguir as bases da súa tradición, da súa esencia e cultura do lugar, eu penso que chega para recuperar todos os entroidos, ao final eu creo que son igual de dignos. E claro, con isto, pois, prácticamente, aparte de agradecerlle aquí a Saga, bueno, que contaran connosco esta participación, que nos vimos contentísimos, cas mellores galas postos, pois eu creo que por nosa parte xa moito máis. Pois moi ben, moitas grazas, Jonathan. As compis tamén. Por suposto, agradecemos tamén aos mudados e as perriñas que viñeron desde Ribadetea. Non sei se hai algunha pregunta para Jonathan. Sí, Xerardo. Quería facer tres cousiñas. A primeira é con respecto á palabra perriña, tal como a decides, ten que ver algo con invitar a algún animal, por exemplo, de Xana Matopella. É unha pregunta moi buena, pois a verdad que nunca o planteamos porque eu xa aprendindo non a decirla, como decía na charla, non con 3 aniños ou así que salía, como veciños, xa sabíamos a decir sin querer, porque dende pequeniño non la inculcaron, a verdad que sí que non sei, sí que é interesante porque ese toque de voz para imitar a un animal, sí que é interesante. Porque hai muitas lendas de Nadal, cando o rei vamos a ver por aí, hai moitos animales que falan. Sí. Por aí ven pa. A outra historia é sobre a parella, a noiva, está moi relacionada co tema rancho, porque se coñecedes hai un dito, que creo que é portugués, que dice quedarse ou ficar como a novia do rancho, que quedar esperanzada, quedar, non sei, e a relación co rancho, lógicamente, Sí, é grande, é moi grande. Os ranchos son ranchos de reis, son exclusivos do río Tea, non máis. Todo ese embocadura do río Tea con o Miño. E aí nos temos catalogados máis de unha docena por lo menos. Sí, aparte que, bueno, que hacia a zona norte, hacia Mondariz tamén, bueno, que lugares, pero a parecer tamén había máis. O da noiva, que eu antes o quise relacionar un pouco, así se acabou rápido, que en Teutón, que era Teutón, perdón, era na corrida do galo, onde se eligiu un rei ou a raíña, que era como panoso a noiva de noivo. Pero sí, porque ao final tamén o rancho de reis, mi avó lembra, que normalmente os mozos que viñan sacaban as solteiras a bailar, non a bailar. Por iso que contaba o despeño, porque se había un namorado que andaba detrás dela, lle botaba o mal de ollo e rebotaba, non? Para proteger o danzante. Pero eu creo que sí, que tamén ven do mesmo. A línea a seguir é relacionada co rancho. Sí, eu gusto igual, sí. Cando nos temos moitos anos ali, xa se relacionaba, era o mismo que o rancho, pero multiplicado. Sí. O por ser. E como por ser as mismas costumbres, as mismas tradicións, se trata de pedir aguinaldo. Sí. Son dúas épocas do ano onde funciona igual.
digo na TV que non vai a sacar a luz, seguramente o que pasa. Que se parece mal, ou que non lle proba choviño, que esta me queda outra, porque igual non bebe nadie e aproveita que van ali os mudados para ver que tal é o moviño e dices ti, bueno, calquera dice que está mal. Solo bebe él, pero sí. É da lengua man, creo. Alguna outra pregunta ali no fondo? Que conste que hai unha parroquia de Pontareas como Areas que que estamos pegados, somos parroquias irmán, lindamos, é dicir, casi que casas con casas, que me ten falado xente desa parroquia de tamén decir pesetiña, non decir perriña. Pedíamos a pesetiña, de feito, bueno, nos anos nos levei a biblioteca do Concello durante moitos anos e tratei de recuperar eso, iba con rapaces, por medio de apoio, e a xente maior se ilusionaba moito, ver os choqueiros iba a dar os euros, e depois facíamos como facíamos nos de pequenos, que cambiábamos os cartos pois por banderadas. Entón, pois facíamos todo eso todos os anos. Nos non seguíamos con eso, si hai choqueiros que van ao desfile de apoio, non van pedindo eso, pero a xente maior recorda con moita ilusión, verdad, todo eso tamén. Nada, nós non íbamos con trapos porque xa estaba a moda de ir a comprar a careta de moda de ese ano, a tenda de barrio, de cartón, despois viñaron a de plástico, ou as facíamos nós, pero de tela non, pero sí que íbamos pedindo que se tiña. Sí, tamén cambiades. É que ao final eu creo que na Galiza rural, quitando persoaxes moi característicos, moi puntuais, como pode ser, por exemplo, o cigarrón e demais, bueno, aí xa me vou meter en camisa de 11 varas, pero que non me entro tanto. Pero co resto da parroquia, sobre todo os rurais, a maioría en todos eran así. Roupa bella, tal, moitos igual se empezaron a aparecer entre eles porque había unha apariencia significativa de todos diferentes, pero con unha apariencia significativa igual, casi, pero que a maioría parten de aí. Inversión de sexos. Inversión de sexos, e iso pasa en todos, que parten, para mí que son hasta os primarios, é dicir, os máis antigos. Sí. Os choqueiros. Eu teño escutado choqueiros igual que nós, me teño falado no Grove. Sí, sí, sí. Pero si os choqueiros, vamos así, pedindo Pois habría que intentar recuperar. recuperar hai uns anos, pero non sei, bueno, é moi bonito recordome totalmente porque íbamos así, íbamos ao baúl de miña tía ou de miña abuela, pois íbamos o máis estrafalario que Sí, para que non te reconoceran. Ben, algunha pregunta máis? Simplemente eso a que o personaxe co cesto con galletas, eso era, se refire a que recibides tamén cousas materiales ou era para invitar ou repartir, porque en algúns sitios reparten tamén, o sea... Sí, é ben visto, moi ben visto. Hai xente, normalmente todo o mundo da perriña, era tal, pero aparte hai xente que eso che dá de comer, como enseñamos aí nas fotos, non? Che dá de beber polas casas e tal. Non sei volver as rosquillas reivindicativas un pouco con nós, porque é unha, bueno, vou dicir un pouco de publicidade, unha empresa bastante coñecida de rosquillas, sobre todo das festas, que é Rosquillas Ancla, que é da nosa aldea, que colabora moito con nós. Entón, como símbolo un pouco de Teledán, sempre levamos, porque nos regalan, e levamos sempre pois alguna, que logo, se queres, abrimos para comer todos, e quedamos genial. Pero un pouco vinculado a eso, sabes? Pero sí, normalmente nos daban cousas e a veces se levaban con nós. Hai casas que primeiro que che salen non entras igual adentro, algo que ainda hoxe en día non entras adentro, é dicir, van a porta, pero igual che dan eso, che dan rosquillas, che dan bizcoitos, sabes, te dan sin entrar adentro, o sea que... Ben, rematamos aquí a intervención de Jonathan. Se tedes algunha outra pregunta, ao final temos unha mesa redonda, así que podemos seguir. Esa señora tiene 30 años. Sí, caray.